Seguimos no Faladoiro hoxe na compañía de Néstor Rego, de Xosé Antón López e de Ramón García Argibay, falando ao comezo do programa da Operación Pokémon. Rematamos chegando a publicidade falando do financiamento dos partidos. Por aí non imos seguir porque quería preguntarvos polos movimentos que se están a producir no seo do PSDG. Antes falaba unha presentación de José Blanco, bueno, por eses datos que coñecimos ao levantarse o segredo do sumario, por esa peza separada do caso Campeón, non? Comentaba eu, a policía cree que pagou parte do seu chelé con diñeiro negro. Non imos entrar aí, aínda que tamén poderíamos, pero hai uns días dicía José Blanco que cando se convoque o Congreso do PSDG, pois será aportará ideas para un proxecto alternativo, e iso dame pé a preguntarvos, bueno, pois, por todos eses movimentos. O sábado hai un foro convocado por Gómez Besteiro, aberto á militancia para que opine sobre ese proceso de renovación. Están saindo grupos de militantes, estes días asistimos xa a dous, non? Falando de regeneración do partido. Bueno, pídovos unha reflexión sobre o proceso no que se atopa inmerso os socialistas de Galicia e tamén un pouco o PSOE a nivel xeral, non? No que se fai tanto das primarias, non? Pois se fai ben ou non en agardar a que se vislumbren as xerais, se deberían ser agora, bueno, un pouco unha reflexión. Vou empezar por Xosé Antón, porque coñece ben o partido, bueno, empezar por ele, logo xa Ramón e Néstor. A ver, eu penso que o PSDG... Pero pidemos brevidade, eso sí, Eso é difícil. Pero o PSDG e o PSOE é un partido que ten máis de 130 anos, non? De un partido bello, pero novo. Non hai risco de que chegue a ser residual, entón, non? E iso, non. Como din por aí. Nunca vai ser un partido residual, porque eu creo que hai xente, compañeiros e compañeras dentro do PSDG, verdad, que teñen a responsabilidade suficiente, non, para despois de debatir moito e todo eso, chegar a acordos e ser unha alternativa de goberno, porque un partido que ten como vocación ser un partido de goberno, non un partido que aspire a influir na vida política, sino que un partido que aspira a gobernar e que aspira a transformar a sociedade coas ideas que les teñen, e para eso é necesario ser un partido de goberno. Por outro lado, os que defendemos participación, democracia e todo eso, pois estamos encantados, é dicir, o partido ten que ter moitísimos foros, moitísimo debate, moitísimas opinións, moitísimos grupos, todo. Moitísimos candidatos. Pois tampouco sería mala idea ter moitísimos candidatos. E despois, como é un partido vello, pero novo, non? Pero é un partido con máis de 130 ou con 130 anos de historia, verdad? Pois toda a xente que está dentro do Partido Socialista, pois cada un desde un sitio e outros desde outro, serán capaces, non teño a menor dúbida, de coser, verdad? E facer un bon traxe para chegar, pois, con un proxecto creíble, con un proxecto realizable, con un proxecto que poida ser presentado para que lle den a confianza, e seguramente con xente renovada, verdad? Con xente que non estuvo na primeira línea política, digamos, na primeira línea de actuación política, e con xente que será capaz de seguir transformando tanto Galicia e España. E, sobre todo, con respecto ao PSDG, eu penso que... Moi breve, e remato, pouco tempo. Ten que ser un partido con unha autonomía, poñer en valor eso que defende o Partido Socialista, verdad, que é o modelo federal, e ten que ser un partido donde as decisións programáticas e as decisións políticas, as decisións do PSDG se tomen, pois, en Galicia, e teña unha autonomía real con respecto ao PSOE, non? Pero eu penso que a democracia é eso, é dicir, é a participación da militancia, e eu espero que todo isto, pois, xenere sinercias para levar o Partido Socialista a bon porto, porque, por outro lado, é necesario para a sociedade. A ver, optimista Xosé Antón. A ver, eu sei que a Néstor non lle gusta moito estar falar de outros partidos, pero, bueno, hoxe o que toque, o tema que poño en riba da mesa, sí que ti me dirás o que ti queiras. Sí, non, o que podo decir é que me parece que o problema do Partido Socialista non é xa de persoas, non? Aínda que, lóxicamente, cando un candidato, neste caso Pachi Vázquez, pois ten un determinado resultado, é normal tamén que haxa outros militantes que entendan que debe asumir algunha responsabilidade, non? E parece que, efectivamente, hai persoas que se están movendo para ocupar esa carga, particularmente
non sei se Pepe Blanco aspirou ou non, ainda que está nunha situación persoal complicada para iso, pero parece evidente que Besteiro ten, desde logo, ganas de liderar o PSDG e o PSOE, non? Mas, en todo caso, o que sí podo dicir é que me parece que o problema do Partido Socialista é fundamentalmente de políticas, non tanto de persoas. Claro, estamos falando de un partido que hai apenas un ano estaba nun goberno que aplicaba políticas antisociais e recortes, non? Vemos que mantén actualmente o Partido Popular, pero quen as iniciou a partir do ano 2008 foi o Partido Socialista, non? Por tanto, claro, ten difícil a credibilidade social agora en política de oposición aos recortes do PP cando foi o que inaugurou as políticas antisociais, non? E eu creo que ese é o grande problema que ten o PSOE en xeral neste momento, máis alá dos liderados, non? Que efectivamente pois igual non son os máis acertados. No caso de Rubalcaba, precisamente porque era un ministro e con, digamos, unha función primordial dentro do goberno de Zapatero, non? Tamén Chacón, efectivamente. E, por tanto, parece que, na miña opinión, o que lle correspondería ao Partido Socialista era fundamentalmente renovar o seu programa político, situarse claramente noutras posicións, e eu concordo que non estaría mal, desde logo, para o proceso de profundización da capacidade de Galiza no autogoberno, que se decidise a romper algún vínculo e deixase de actuar como un partido meramente sucursalista en relación con Madrid, como facendo até agora, non? Mesmo sin eu compartir esa posición federalista, pareceríame positivo que o PSDG-PSOE efectivamente optase na teoría e na práctica por o federalismo e, por tanto, tamén por practicar un pouco a capacidade de decisión propia en Galiza. A ver, Ramón. Sí, bueno, eu considero que un Partido Socialista debería ser un partido forte, que é bo para a sociedade que a oposición sexa forte e coherente, pero creo que ahora mesmo están en unha situación delicada que non están en condicións de gobernar. É certo que é un partido que pode ter opcións de goberno, pero ahora mesmo eu creo que está bastante lexos desas opcións, porque para cumprir esas condicións ten que ser un partido, ten que ser coherente, ten que ser creíble e ten que ter un proxecto. E agora mesmo, no momento en que se atopa, que está en un momento, creo que podíamos decir, de reconstitución, de redefinición, de búsqueda de ideas, incluso de persoas tamén, ainda que eu creo que as persoas son secundarias, non? Entre comillas, os equipos son o que importa e os proxectos son os que importan. Pero se un partido político, independentemente que se chame Partido Socialista ou outro que quera, non ten esas premisas de credibilidade, de ter un proxecto e de ter unha coherencia, entón o van a ter complicado. Se consiguen que todos os equipos remen na mesma dirección e consiguen esas premisas, eu creo que sí. En canto que sí que teñen opcións e que sí que é bo, ademais, para Galicia e para España, que o Partido Socialista pois teña unha potencia e que poida ser opción de goberno. Agora mesmo o teñen complicado e espero e deseo, ademais, con toda sinceridade, que no seu momento se organicen e sean unha alternativa clara de futuro. Dito cal, pois me gustaría tamén matizar un poquinho que Néstor, porque claro, aproveita calquer momento para meterlle a pulla ao Partido Popular dicindo que somos, que practicamos políticas antisociales. Sí, se agardaba, non me sorprende, non? Home, eu creo que as verdadeiras políticas antisociais é o despilfarro, como se puse en manifesto no bipartito en Galicia. E a prova deso... Tardaba en sair o bipartito. É que a prova deso é que... Pero tiña que sair tamén. Fai pouco tempo. Está ben que sigan vostedes facendo oposición a un goberno que deixou de existir en 2009. Fai moi pouquiño tempo unhas eleccións autonómicas en Galicia onde o Partido Popular sacou os mellores resultados. Por lo tanto, creo que está refrendado pola sociedade e non se pode decir que o Partido Popular aplica políticas antisociais cando é todo o contrario. Totalmente contrario. As verdadeiras políticas antisociais son as verdadeiras políticas antisociais son as que provocan o despilfarro. Esas son as verdadeiras políticas antisociais. A verdadeira política antisocial é o drama do paro. Ese é o verdadeiro problema. Por lo tanto, o Partido Popular o que está facendo nos 4 anos anteriores foi poñer as bases e agora esperemos que despeguemos un pouquiño, esperemos e desexamos. Por lo tanto, creo que non se pode aproveitar calquer momento para decir esas cuestións. En canto ao Partido Socialista, para rematar, insisto, a clave do éxito da súa redefinición é que consigan formar bons equipos e que na sociedade se impregne a coherencia, a credibilidade e, desde logo, un proxecto claro que hasta agora non o tiñan nin en Galicia nin o resto de España, porque dicían unha cousa en Galicia, outra distinta en Cataluña, outra distinta en Andalucía.
Non teño tempo, brevidade A ver, ante todo. A eu ver, só falei do Partido Socialista, pero como entraban noutras cousas, pois tamén... pero con brevidade, a ver, capacidade de síntese. Coherencia, credibilidade e proxecto, totalmente de acordo. Pero entonces estarás de acordo comigo que o partido do goberno nestes momentos, o Partido Popular, nin é coherente, nin é creíble, nin ten proxecto. Acaba de ganar as eleccións Non, por non, maioría escoite, nin é creíble, nin é coherente, nin ten proxecto. Vou dicir por qué. Porque antes o IVA había que pelear, o sea, non se podía subir o IVA, subiu o IVA. As pensións non se iban a tocar, fixo o que fixo nas pensións. A política fiscal fixo o que fixo a política fiscal. É dicir, todo a coherencia, a credibilidade, verdad? E o proxecto desapareceu, mudou e cambiou de proxecto. Entonces non é creíble. E por outro lado, é certo que, a ver, claro, o tema do bipartito, pero se outro día Feijóo na sesión de investidura estaba dicindo que evidentemente Galicia non está tan mal porque, bueno, porque os gobernos anteriores, incluídos o bipartito, supoño, ¿no? Que só gobernou 4 anos, porque gobernos do PP en Galicia me parece que foron 26 anos, ou 24 por 6 anos de gobernos que non foran do PP. Incluído ese goberno, pois, que, bueno, que moderouse un poquinho máis, verdad? Que, por exemplo, Valencia, ou Madrid, ou outros sitios, e por eso están mellor. Entonces non hubo, o propio Feijóo estaba dicindo que, bueno, despilfarro, algún, pero xa él recoñecía de que non había despilfarro, non? E claro, a ver, o que hai que manter sempre é un criterio. É dicir, se a culpa do paro era de Touriño e de Quintana, verdad? Agora será de Feijóo. É dicir, o que non pode ser é que a culpa sea de Touriño e de Quintana cando goberna e cando non goberna Touriño e Quintana é a culpa de Madrid. Claro, eso é o que a xente non entende. E para rematar, con respecto ao Partido Socialista, eu penso que o Partido Socialista ten dúas digamos, a nivel programáticas, dous eidos que ten que poñer e esclarecer. E ten que saber que quere ser. É dicir, e un é na política territorial, é dicir, como organizamos España. Hai o Partido Socialista, que eu sepa, só hai un documento, que é o de Santillana de Mar, patrocinado no seu momento por Pascual Maragall, onde falaba do federalismo, incluso con conceptos de asimetría, que ahora a candidata do Partido Popular en Cataluña, verdad, xa falaba de autonomía diferenciada, é dicir, xa iba buscando un pouco ese tipo de que defendía o Partido Socialista e rematou no seu proxecto. E aí terá que, e é con unha base totalmente federalista, é dicir, a Constitución, o sistema autonómico é como é, pero con unha tendencia para reformar eso. E ese é o proxecto que ten, que eu sepa, é o único que está teorizado por escrito e que hai un documento feito ao respecto. E despois é o tema económico. O Partido Socialista ten que saber como se vai a facer a reforma fiscal, que reforma fiscal quere, porque nunca se abordou unha reforma fiscal baixo o meu punto de vista en serio. E eu, que no seu momento me opuxen, verdad, a que suprimir o imposto de patrimonio era progresista, pois non, a mí non me parece progresista. Ou, por exemplo, que baixar os impostos de sociedades que era de esquerdas, pois non, para min non era de esquerdas. Entonces, aí o Partido Socialista ten que construir realmente unha política fiscal e unha política económica que o diferencie, pois neste caso do Partido Popular, e que o diferencie de políticas neoliberales que eu penso que non nos levan a ningún sitio. A ver, con brevidade todos. Simplemente, como se abriu o tema, eu teño que dicir que para min, e creo que para o resto das persoas mortais, políticas antisociais son por exemplo, reducir os salarios, abaratar o despedimento, deteriorar os servizos públicos, privatizar servizos públicos, privatizar a xustiza, reducir, retirar as pagas extras, por exemplo, aos empregados públicos que redundan por tanto, negativamente na economía, particularmente nunha data como Nadal, especialmente no comercio, na hostelería, e, polo tanto, provocar o cerre de negocios, provocar máis paro. Isto son políticas antisociais. E isto se vai facendo o Partido Popular. E non son, desde logo, a única opción para sair da crise, se se quere sair con xustiza social. Outra cousa é se se quere, efectivamente, salvar a banca e destinar cartos á banca a custa de roubarlle aos traballadores e roubarlle ao pobo, que é o que está facendo o Partido Popular. Por tanto, para min, e creo que para o resto dos mortais, isto son
políticas antisociais. E, por favor, eu creo que xa está ben de estar no goberno e, como non se fai nada no goberno, dedicarse a facer oposición a un goberno que xa non existe desde hai máis de 4 anos. Non me fale vostede de austeridade, porque a austeridade do goberno do Partido Popular é só para o que lle interesa. A austeridade é para quitarlle os cartos aos traballadores e ás traballadoras, neste caso os empregados públicos. Fíxese vostede, mesmo perseguindo xudicialmente concellos que decidiron pagar eses cartos porque os traballadores e traballadoras teñen dereito e porque ademais é bon para o comercio, para a hostelería e para a economía local, como é o caso do Concello do Concello de Pontevedra en mans do BNG. Pero non teñen o mesmo criterio de austeridade, por exemplo, para destinar máis de 4 millóns de euros a tirar o lixo libros polo único feito de estaren en galego, que foi unha das medidas seica da austeridade que adoptou o goberno de Feijóo, non? Porque, ademais desa peculiar austeridade que consiste en machacar os que xa menos teñen, tamén se caracterizou particularmente pola persecución do noso idioma. Non? A ver, Ramón. Sí, bueno, é que hai unha diferencia moi grande entre unha situación e outra. Vamos a ver. A xente entende perfectamente, cando se lle explican as cuestións, as entende perfectamente. E a prova está, insisto, en que fai un pouco máis de un mes unhas eleccións autonómicas e a xente entendeu o mensaxe do Partido Popular, o mensaxe de Feijóo, e entendeu perfectamente que as políticas que estaba aplicando non son antisociais, ni siquiera antipopulares, no sentido de que volvemos a ganar unhas eleccións. E a xente entendeu perfectamente que as medidas que están tomando tanto desde o goberno da Xunta como desde o goberno central están motivadas pola situación económica na que estábamos e, sobre todo, pola deixadez do goberno socialista no seu momento en acometer unha reestruturación do sistema económico español e do sistema bancario. Porque hai que recordar que Zapatero dixo no seu momento que tiñamos o sistema bancario máis importante e máis forte do mundo e que íbamos a superar a Francia, etc. Por lo tanto, o que non se pode pedir é milagros. E nun ano de goberno de Rajoy non se pode pedir que se creen os 5 millóns de postos de traballo que se destruíron durante a época de Zapatero. Eso non se lle pode pedir a nadie. E a xente eso o sabe. E, por lo tanto, se pode facer moita demagoxa nese sistema, pero, ao final, a realidade é a que é. E, ao final, a xente sabe perfectamente distinguir entre unha cuestión e outra. Evidentemente, hai medidas que son moi impopulares, que podemos estar de acordo ou non. Eu xa dixen tamén aquí que eu non estou de acordo con suprimir a paga extra, nin de funcionarios, nin de personal público, porque moitas veces hablamos do personal público, pero nos olvidamos do privado. E na privada levan moito tempo suprimindo pagas extras e outro tipo de cuestións. Por lo tanto, creo que é hora de que todo o mundo arrime o ombro. Independentemente que a min non é unha medida que especialmente que me guste, outras sí, outras me gustan, non é que me gusten, é que son imprescindibles. Moitas veces confundimos o imprescindible ca voluntade. E moitas veces a voluntade dun goberno, cando chega a gobernar, é totalmente distinta porque a situación non se parecía nada co que lle habían pintado. Por lo tanto, esa xente o está entendendo. En canto ás pagas extras que se abonan, son un segundinho, por exemplo, en concellos, curiosamente, en concellos nacionalistas. É o que está pasando. Vamos a ver, se recurren non polo tema da paga extra, sino porque está vulnerando unha norma. Claro, tendo en conta que os partidos nacionalistas rozan o antisistema, pois non nos extraña tampouco. Pero as normas son as que son. E se en todos os sitios, que a xente entenda que rozar o antisistema e se en todos os sitios din que hai unha normativa estatal que din que non se poden pagar as pagas extras aos funcionarios públicos, non pode vir nadie, por moito que sea alcalde dunha cidade, un alcalde nacionalista, e dicir, pois, a vou a disfrazar. E, polo tanto, o que hai que facer é cumplir a lei. Por exemplo, no País Vasco, xa que falamos deso, Pachi dixo que non lle quedaba máis remedio que acatar a resolución que se tomou o respeto. Por lo tanto, unha cousa é cumplir a norma e outra cousa é que nos guste. A nadie lle gusta quitar unha paga extra. Pero se hai unha norma que di que hai que suprimir a paga extra, pois sí, cumplila. E un representante político, independentemente do color que sexa, ten que cumplir as normas. Ten que ser o primeiro en cumplir as normas. O primeiro en cumplir as normas. Por lo tanto, creo que... Quítase os cartos aos traballadores, pero a SICAP, é dicir, onde se agochan as grandes fortunas, siguen tributando o 1%. É dicir, non se tocou as grandes fortunas, dánselle cartos aos bancos, siguen os directivos dos bancos cobrando cantidades que son escandalosas, que son, desde logo, de vergonza. Hai amparo público do goberno a esa situación e, sin embargo, quítaselle os cartos aos traballadores e ás traballadoras. Confundimos o amparo público con garantizar o sistema, a viabilidade do sistema. Evidentemente, se o Estado deixa quebrar, e iso o fixo o Partido Socialista e o fixo o Partido Popular. Se o Estado que goberna, o gobernante de turno, deixa quebrar
as institucións bancarias non quebra só a institución bancaria. O desastre é moitísimo maior que se lle pon remedio. Outra cousa distinta é a xestión de algúns directivos que, evidentemente, hai que fiscalizar duramente. Unha cousa é deixar quebrar, verdad, o sistema bancario, verdad? E outra cousa é regalarlle cartos ao sistema bancario e os directivos do sistema bancario e que se vayan indo por riba de rositas. Estamos de acordo en eso estamos todos de acordo. Nadie quere que o sistema bancario quebre, non? Pero, claro, que esas cousas é moi difícil de que os ciudadanos o entendan. Pero eu quería só dúas cousas. Non, é que non teño tempo, remato, que teño que despedir. Unha é, por exemplo, cando falas de reformas estruturais, a reforma laboral. A reforma laboral faise con un obxectivo, polo menos eso é o que se nos dice. Que o obxectivo é xenerar emprego. Como que non tuvo tempo de despedir a moita máis xente, porque a xente... Para nada. O porcentaxe de paro do goberno socialista era do 21%. Non lle botemos a culpa. A reforma laboral do PP, cando en realidad... Colleron precisamente, utilizaron a reforma laboral para despedir moita máis xente cuyo objetivo, supuestamente, era tal. Se non despido, vanme despedir a min, así que ímolo deixar aquí. Deixámoslo aquí para outro programa, ou seguimos agora a tertulia, pero xa sen cámaras. Grazas a Néstor, a Xosé Antón, a Ramón, grazas aos tres. Quedades, por suposto, xa convidados a volver cando queirades. A todos, grazas por seguirnos un día máis. Mañá, máis tertulia, a mesma hora, no mesmo sitio.